O vindeiro luns 17 de xuño abrirase o prazo de presentación para poder participar nas actividades dos veráns deportivos, que chegan este ano á súa 31ª edición. A programación é moi semellante á de edicións anteriores, apostando por modalidades deportivas máis propias desta época do ano, para poder desenvolver ao aire libre, en espazos abertos, como é o caso das praias. Todas as actividades dos veráns deportivos arrancarán o vindeiro 1 de xullo, prolongándose ata finais de agosto. Aproveitar a tempada de verán con actividades máis ao aire libre, con actividades aproveitando o que é boiro, as condicións boas que ten boiro. En canto ás praias, por exemplo, temos actividades, a nosa, digamos, actividade estrela pode ser o vólei praia, temos actividades de mar, piragüismo, remo, hai actividades a vela. Nós temos as escolas deportivas desde outubro hasta maio, todo o ano, pero non queremos parar, queremos seguir no verán porque entendemos que é unha época onde os rapaces pois moitas veces se encontran sin ter que facer con eses xogos que agora están tan de moda, tecnológicos e tal. Eu creo que o máis sano é que fagan actividade deportiva, non solamente para a súa saúde, para o seu aprendizaxe, facendo deporte que lle gusta, sino tamén para a saúde mental dos nenos e das nenas e de seus pais tamén, non? Para máis información e inscricións, os interesados poden consultar a web municipal www.boiro.gal ou ben dirixirse ao Departamento de Deportes situado na Casa de Cultura da Cachada.